Con este lazo xigante de plantas rosas na Praza Maior, Lugo sacou peito hoxe, 19 de outubro, para pedir máis inversión en investigación contra o cancro de mama. Cada día hai un adelanto. Todo lo que se invierta en investigación redunda en beneficio de la vida. Es vida. A delegación lucense da Asociación Española contra o Cancro, xunto a alcaldesa e autoridades de toda a provincia, sumáronse con este acto simbólico diante do Concello os actos mundiais organizados para visibilizar este cancro que padecen unha de cada 8 mulleres. Lucía Carballido é unha delas. Detrás do seu diagnóstico está a súa propia historia, unha loita que quixo compartir este día coa lectura dun manifesto no que reivindicou melloras na prevención. Está claro que se hai unha detención precoz da enfermidade leva consigo un maior éxito na recuperación do paciente, eso solamente se pode hacer con atención primaria. Un día para lembrar a importancia do diagnóstico precoz, dos controis e as probas, porque pese a ser un dos cancros con maior incidencia, tamén o é o de maior supervivencia, se se colle a tempo. Algo que puxo de relevancia a pandemia. Sigamos fortalecendo o noso sistema sanitario, a atención primaria, esa primeira porta onde chamamos todos para visitar o noso médico de cabeceira, que en moitos casos é que nos detecta unha enfermidade e, por tanto, hai que reivindicar a fortaleza da nosa sanidade pública. Para concienciar sobre todo isto e paliar as desigualdades que sofren os enfermos, lema da campaña deste ano, o colectivo sacou as mesas á rúa polas que pasaron numerosos lucenses e autoridades para facer a súa aportación. Varios deputados provinciais participaron nos actos e quixeron arroupar neste día o colectivo lucense, co que a Deputación mantén unha estreita colaboración, xa que a asociación é moitas veces para enfermos e familiares un dos mellores refuxios. Temos que loitar, seguir sacando peito contra este tipo de enfermidades que hoxe se reflexan no cancro de mama, e as administracións públicas, como non pode ser de outro xeito, temos que manternos a carón dos doentes, que son as persoas que máis o precisan neste momento. En sinal de apoio a enfermos e familiares, a institución provincial iluminará de rosa esta noite a fachada do Pazo de San Marcos.